Pois a reacción é eh, lóxicamente de profunda decepción xa que non entendemos a esta discriminación que se está facendo entre eh, caixas e bancos e lamentamos profundamente que o goberno central teña decidido eh, aniquilar <laughs> o modelo actual de caixas eh, polo que a xunta de Galicia lóxicamente estivo traballando ata o último momento e Non teñan dúbida que os socialistas galegos estaremos apoyando claramente todos aqueles itinerarios que signifiquen que a caixa sexa máis solvente, que a caixa faga chegar liquidez a cada un dos homens e molleres de Galicia que necesita liquidez para poñer a dar a economía de Galicia. Eu creo que é o que temos que aprender entre todos.